O colectivo ciclista é ben recibido nos Montes de Combarro. Así o queren facer ver os comuneiros ca organización de probas deportivas como a Xuntanza BTT que esta fin de semana pasará polos miradoiros da Tortuga, o Campanario e Loureiro. Nosotros estamos contentos con eso, de que haixa ciclistas, porque ao mesmo tempo tamén o monte está vigilado, porque polo regular un ciclista non é raro de que fume, pois xa é unha cousa boa, polo menos temos a seguridade de que o monte está vigilado. E, bueno, eso é o que queremos nosotros, a Comunidade de Montes. O percorrido discorrerá por pista forestal, agás no treito que vai dende o Paseo Marítimo de Combarro, que obriga a cruzar a pé o 308. Non vai a producirse ningún corte porque o que vai a ser solamente sería no momento da saída, porque no momento da saída é certo que todas as bicicletas van xuntas, se fai un conxunto, entonces solamente se cortaría nese momento para dar paso e ás 9 da mañán, co cal non creemos que vaya a ter ningún prexuicio sobre o tráfico, e logo na volta son 35 kilómetros, os ciclistas veñen escalonados, entonces ao ser tamén unha proba de carácter popular, o que se lle pide, bueno, pois que vayan respetando as normas do tráfico, pois como se viñeran circulando de unha maneira aficionada dun circuito. A proba non competitiva nin federada pretende pôr en valor os montes da contorna. Non é unha proba competitiva, é unha proba pois máis de carácter popular, sí que é certo que ten un pouco de complicación, pero hoxe en día hai moita afición a este tipo de deporte e, bueno, un pouco se quere que, bueno, pois que o ciclista veña, que disfrute tamén de ao final pois o que lle ten preparado a organización, que vai haber un servicio de masaxistas, vai haber habituallamento, se vai a poñer un pincho, se van a dar trofeos aos 3 primeiros, entonces, bueno, un pouco que se trata é de disfrutar da zona, de disfrutar da ruta en bicicleta e, bueno, e logo de participar. A inscripción gratuita poderase realizar ata mañá xoves 18 ás 3 da tarde. Os inscritos terán que entregar 1 kilo de alimentos como doazón aos servizos sociais do Concello de Poio. A inscripción é totalmente de balde, non teñen que pagar nada, sí que vai a ter un carácter benéfico porque todos aqueles que se queiran inscribir teñen que donar 1 kilo de alimentos non perecedeiros que dende a organización se van a destinar íntegramente ao servicio de emerxencias de servicios sociais do Concello de Poio. Os participantes poderán recoller os dorsais o sábado de 6 a 8 horas nas oficinas da Comunidade de Montes de Combarro e o domingo de 8 a 9 no punto de saída, que este ano estará situado na Praza da Chousa.